Hola, boas tardes, que tal estás? Nada, despois de 15 días de mal tempo, é posible que esta tarde xa vayamos a botar as redes para poder mañán ir a pescar, o cal pois me permitirá disfrutar deste magnífico oficio do que me sinto tan orgulloso, o de mariñeiro, e tamén gravar algúns mariscos e peixes, e así non solamente disfrutareu, sino tamén poder enseñárvolos en vídeos que irei colgando pouco a pouco. Mentras tanto, quixen gravar este vídeo para saludarvos e tamén para contarvos algunhas desas cousas que os mariñeiros e as nosas familias conocemos perfectamente ou que ao mellor incluso damos por sentado porque forman parte do noso día a día, pero que a xente que non é do sector desconoce. Por exemplo, quería falarvos de como moitas veces os peixes e os mariscos non veñen ás nosas redes en función das vedas, nin dos topes de capturas, nin de que teñan hueva e estén para criar, nin siquiera porque estén catalogadas como especies protegidas. E máis, a maioría das veces nin siquiera veñen as nosas redes cando os mariñeiros queremos. Capturar un animal salvaxe non é nada fácil, e iso é algo que o saben moi ben os cazadores, e no mar aínda é moito máis difícil. Iso por unha parte é bo, porque que sea difícil é o que fai posible que, a diferencia de en terra, no mar siga habendo unha gran abundancia de peixes, mariscos e criaturas. Veredes, para capturar peixes e mariscos utilízanse dúas estrategias principalmente en función do tipo de arte de pesca. Por un lado están aquelas que se valen dos señuelos, como as ratoneras en terra, que lle poñemos un pedaciño de queso para atraer aos ratos, se caen na trampa, ou por outra parte basanse na estrategia de que o peixe non poda ver a rede ou se dificulte vela porque esta sexa de nylon, como a maioría das que usamos nós, e que son como algo transparentes, ou outras que son de fío e que teñen colores parecidos aos das algas no mar e que tamén se camuflan moi ben. Pero non basta solamente con eso, porque os peixes son moi listos e non queren caer nas redes. De maneira que cos peixes pasa un pouco como ca xente e cos animales. Para caer na trampa teñen que estar despistados. Por exemplo, cando estamos máis despistados a xente? Pois cando estamos enamorados, que andamos nunha nube, cando imos para traballar, porque ao mellor andamos apurados, ou cando estamos traballando porque estamos centrados neso no traballo, cando estamos despistados porque estamos con medo por algo, ou escapando de algo, ou protegéndonos de algo, esas mismas cousas son as que lle pasan ao peixe. O peixe pode caer máis fácil cando está escapando dun depredador que non ve a rede porque está pendiente de escapar e chas, cae na rede, ou ben porque anda en época de apareamento e de celo e anda un pouco atolondrado, porque anda centrado en buscar por comida e non atende tanto do que ten de alrededor, ou incluso tamén malla naqueles momentos nos que ten máis actividade. Isto é un pouco tamén como pasa cos animales en terra. Veredes, cando teñen máis actividade ou cando oídes vos máis aos paxaros, ou tedes máis posibilidade de velos? Pois normalmente é, coincidiredes conmigo, ou ao amanecer ou ao anoitecer, porque é cando, despois de dormir, se despertan con energía e teñen luz para poder ver. Teñen luz, pero ao mesmo tempo tamén teñen momentos que hai menos luz, justamente porque está amanecendo ou oscurecendo. Aos peixes pasalles igual, despertan con ganas dunha gran actividade, hai pouca luz, e xusto co que as redes se camuflan pola súa propia forma de estar feitas, pois fai que caen con un pouco máis de facilidade. Por eso, a maioría do peixe malla ou ao anoitecer ou ao atardecer. E iso tamén condicionanos a nós as horas nas que imos para botalas ou para recollelas, para que o peixe teña o máximo de frescura. Por eso a maioría dos barcos que andamos con redes salimos pola mañán cedo para irlas a levantar. O que si podemos evitar é que caen nas nosas redes peixes e mariscos que non ten a talla mínima. E como é iso posible? Pois moi simple, porque podemos limitar o tamaño que teña as nosas redes, o furado, a malla das nosas redes, de maneira que os que son pequenos ou non dan a talla podan colar polos furados e seguir vivos e solamente coller os que son grandes de talla pois reglamentaria. Aínda así, moitas veces caen peixes e mariscos nas nosas redes, como vos dixen antes, que nós non queremos porque ou están en veda, ou están con hueva, ou están suxetos a cuota para pois repartir un pouco ese recurso entre todos ou para non agotalo nun día. Neses momentos pode suceder que eses peixes e mariscos rompan as nosas redes mismo ao sacalos e nos provocan un perxuicio. Ás veces incluso me decides que
mentras algúns de nós estamos devolvendo peixe e marisco vivo ao mar, que sempre vai haber alguén detrás que veña e o colla. Veredes, non é tan fácil collelo, como xa vos expliquei. Por outra parte, eso non é o importante, nin que nos produzan roturas, nin que veña outro detrás e o colla. Eso non é o importante. A fin de contas, eu levo 25 anos traballando no mar, que haba xente que faja eso non me impideu ganar o suficiente para manterme, nin para pagar o seguro e os impostos. O importante é que cumplamos con todas esas normas que veñan a garantizar a sostenibilidade do medio mariño para que o día de mañán eu poda seguir pescando. Gracias a que hubo normas, hoxe en día eu aínda podo seguir pescando e as xeracións pasadas non agotaron con todo, como en cambio sí que pasou moito en terra. E por outra parte, os rapaces pequenos que queiran ser mariñeiros como a min ou que queiran ser vixiantes da Xunta necesitan algo que ter que vixiar, ou os que queren estudiar os animales e os seres mariños necesitan ter animales e seres mariños para estudiar, ou os que queiran comelos, ou os que queiran simplemente disfrutar de velos porque lles gusta practicar o submarinismo. Por eso, o importante é que todos, non só os mariñeiros, tamén en terra, cada día seamos máis sostibles e que coidemos máis desta gran suerte que en especial en Galicia temos, e de ter unha terra e un mar tan ricos.